Galicia volve celebrar a Semana Santa e dúas vilas onde a Semana Santa é de interese turístico internacional, Viveiro e Ferrol, noutros lugares é unha declaración de interese turístico de Galicia. En todo caso, unha festa que mestura tradición e religiosidade e que atrae todo tipo de persoas, as que a viven con moita fe e as que a desfrutan como o espectáculo que tamén é esa Semana Santa. E que o interese por esta festa, pola Pascua, trascende o puramente religioso. Pois hoxe estamos nunha das vilas que conta cunha Semana Santa declarada de interese turístico internacional. Estamos en directo en Viveiro, ali temos a nosa María, compañeira. Agora mesmo non hai xente, pero xa se nota a chegada de visitantes aí a Viveiro para estes días de Pascua. Pois, Susana, non nos estás vendo, pero están todos aquí detrás de min, porque que non vos engane este sol, porque acaba de caer unha tromba de auga increíble, e toda a xente que estaba aquí desfrutando desta Praza Maior de Viveiro tivo que agocharse aquí debaixo desta carpa, onde, por certo, se poden observar fotografías relacionadas coa Semana Santa. Se nos guiamos polos datos do sector hoteleiro, sí que podemos dar mellores noticias, porque rolda o 90% da ocupación, case poden colgar o cartel de completo. Como dicíamos, o tempo non nos acompaña moito, pero sí que hai previsións de que cara a fin de semana mellore e poder desfrutar dos días grandes desta Semana Santa de Viveiro. Tamén, por certo, o agardan esta noite ás 9 as mulleres da Irmandade da Santa Cruz, que, por certo, organizan como cada ano o seu Vía Crucis polas rúas desta vila e coas que, por certo, estaremos máis adiante en directo no Fun polo Aire dende aquí, dende Viveiro. Imos falar a ver con alguén, a ver se nos queren dicir algo da Semana Santa. Hola, moi boas tardes, estás en directo, non nos queres decir nada. Bueno, é tímida, non nos quere dicir nada, pero bueno. É o que pasa. Estamos aquí, nesta Praza Maior de Viveiro. Está case saindo o sol, entón eu creo que dentro de pouco imos poder sair de debaixo desta carpa e desfrutar un pouquiño máis deste inicio da Semana Santa, Bueno, pois volveremos con María a Viveiro, ela queda ali na cidade que conta con esa Semana Santa declarada de interese turístico internacional. Hoxe estamos tamén en Viveiro vivindo unha Semana Santa declarada de interese turístico internacional. Unha das peculiaridades que hai nese lugar de Galicia é esta sobremesa que están vendo, que se chama o pan dos apóstolos. A ver, María, contanos exactamente que é ese pan, que é o que leva. Pois mira, Susana, non che vou descifrar aínda porque che ten que contar quen os elabora, pero só vos vou dicir que estamos aquí nesta confitería, pastelería Mari Carmen, que está exactamente na rúa Juan Dona Petri 2 de Viveiro. Teño que mirar a chuleta porque é un nome moi complicado. Non é fácil, non. Pero aquí, neste local, levan 40 anos fabricando, elaborando este doce típico daqui, de Viveiro, o pan do apóstolo. E xa estamos aquí, metémonos ata os fogóns con Monse, que está aí a masa, boa tarde, Monse, que tal? Moi bien, moi bien. A ver, que estás facendo? Máis pans do apóstolo? Sí, pois pan del apóstol, que é típico en Semana Santa, e é unha tradición de Viveiro. Mira, os ingredientes que leva están aquí, pero contanos a ver como se fai. Pois mira, echándose todo na amasadora, amasamos sobre 10 minutos, despois ya lo pesamos a mano, se pone a levedar sobre unha hora, se mete al horno outra media hora ou así, e despois se le dá un baño de almíbar, que é agua con el azúcar hasta que se está cuajado e se baña. O toque final. E queda con este pintón que están a ver todos vostedes na pantalla, É maravilloso. E ti levas 40 anos elaborando estes postres, podríamos dicir que es a que mellor pans dos apóstolos fai. Mi madre, lo que pasa é que, bueno, se retiró y empecé yo a hacerlos, pero bueno, siempre es cosa de mi madre, claro, porque es la dueña de la tienda. Y me enseñó a mí y aquí estoy, desde que tenía 13 años trabajando. Mira, ¿por qué se llama pan do apóstolo? ¿Qué simboliza este pan? Pues este pan va en el paso de la cena de los 12 apóstoles, pues va puesto con llevan la carne, cuando en la cena y lo llevan allí puesto, y pues ese es un símbolo de eso, del paso de la cena. ¿Qué relación ten con esta localidad de con Viveiro? Pues la verdad, pues no lo sé, porque yo la verdad toda la vida yo lo hice, y para mí que era porque ya empezaron a hacerlo, yo creo que era alguna panadería, un tío, porque aquí todos eran parientes los panaderos, mi madre, bueno, todos eran parientes. Y empezaron a hacerlo seguro que va al paso de la cena, y pues se puso, es como es dulce, empezó a gustar y... Pues mira, pues ata hoxe, non? Mira, cando podemos comprar estes postres aquí, nesta confitería Marica? Yo siempre empezaba a hacer el día de Ramos, el domingo de Ramos, pero con la demanda la gente empezó a pedirlos antes, y este año empecé el domingo anterior, y la verdad llevo todos los días se hacen.
hasta el domingo, bueno, a lo mejor el lunes siguiente aún sigo el de Pascua y aún sigo 2 o 3 días más haciendo ellos. E mira, paréceme que este pan do apóstolo ten o seu protagonismo nun día de procesión. Sí. Cal é ese día e por qué? A ver, contanos, Monse. El día de la procesión es el viernes que van el paso de la cena que sale y ya los tengo que hacer para el jueves. Para ponerlo, es el jueves la procesión de la cena, que pues también sale el viernes, pero el jueves ya le hago unos panes para que los lleven allí. También nos estaremos allí, en directo. Claro, di Susana que para repartir con todo o mundo, non? Sí. E mira, xa que repartes moito, que che parece se o probamos, porque eu non podo marchar daqui, eu son moi golosa, non sei, moi bien. Entonces, claro, isto ten un pintón grandísimo. Xa cho pago despois. Sabe moi bien, la verdad, se vende moi bien, moi bien. Veña, Susana, fago cho encargo ahora mismo, Susana, a presentadora, tamén quere un, ante o show, se lle demos de envexa, a ver, vou probar, gracias. Pero pago, pago, dille a Mari Carmen. Está moi bo, Monse, é a primeira vez que o probo, Recórdame así como un biscoito, ¿no? Sí, a veces es como casi como roscón de reyes, lleva más o menos todos los ingredientes, lo que pasa que en vez de llevar anís, lleva coñá. Y después lo del almíbar y eso, que claro, que non lo lleva roscón, pero é más o menos. Moi ben, pois sí, Susana, Monse, Mari Carmen é a súa nai, eu vou quedar aquí comendo este cachiño, E nada, Monse, dalle aí porque levo unha Susana, Veña, ala, non perdalo o tempo. Semana Santa. Bueno, huele a ambiente, huele a turista e ambiente, a verbena. Pois fíxate, ambiente non hai ambiente en toda Galicia nesta Semana Santa que nos estamos percorrendo en directo. Hoxe estamos en Viveiro cunha irmandade atenta composta só por mulleres. Parecerache moi ben, non? Pareceme maravilloso. A ver que nos conta a nosa María. Son ademais moitas confrades, non, María? Aí están traballando. Anda, mira. Pois mira, mira como estou eu, xa son unha máis desta Irmandade da Santa Cruz de Viveiro. Verdade, a que sí? Só me falta, mirade, o capuchón, que, bueno, para que me virades un pouco a cara, non o puxen, pero estas son soamente unhas poucas. Exactamente, para que me vexades ben o emocionada que estou de formar parte da Santa Cruz. Estas son, como vos dicía, son unhas poucas das, 1000 mulleres que forman parte desta cofradía que hoxe, ás 9, se todo vai ben, sairá polas rúas de Viveiro. Con que, Mari Carmen, presidenta? Bueno, son Irmán Mayor, perdón. Da Irmandade de Mulleres da Santa Cruz. Efectivamente, somos 1000 mulleres na cofradía, pero participando depende da procesión que teña lugar. Cal é a de hoxe? A de hoxe é o Vía Crucis de Mulleres, non é unha procesión de lucerío, é unha procesión de recollimento onde se vai preparar para o resto da Semana Maior. E mira, estamos pendentes do ceo, parece que chove, parece que non, sairá, non, o Vía Crucis? Sempre estamos pendentes da última hora. Digamos que nos confiamos en que poidamos ir, pero hasta o último momento non se pode decidir. E mira, imos un pouquiño cara aquí porque as rapazas xa se están preparando, xa están levando tamén as láminas policromáticas para as rúas de Viveiro. Como están facendo? En que se preparan? A ver, prepáranse porque levan 2 imágenes, unha é o Cristo da Veracruz, Cristo que é da Venerable Orden Terceira, pero que o portan as mulleres, e logo, como é unha procesión interparroquial, logo vaise a parroquia de Santa María e recóllese a María ao pé da cruz, que volve precisamente para a antesala do museo, vulgarmente chamámoslle carpa, onde están as principais imágenes e pasos cos seus adornos florales e ornamentación total, tal como saen no resto das procesións da semana. Moi ben, Mari, pois sorte para hoxe co tempo, sorte co Vía Crucis. Eu voume mesturar aquí coas rapazas porque xa teño que poñer o meu capuchón, deixar o micro, sacar o pinganillo e nada, sair ao Vía Crucis de Viveiro. Ala, ta loguiño. Vai feliz, A ver, rapazas, podíamos case